de las Tervillas, Cambados, Feciñáns e San Tomé, empeza a ser un programa para lucir na High Society. Vos mirade no Consello. O alcalde de Ouviña, a primeira dama da Xunta de Ouviña é o jefe dos independientes de Vilariño tirando contra Ouviña. Nesta situación o candidato do bloque de Sisán, aí xa se pasou. Dis que nesta situación o único que está en Cambados, que da porta, vais a empadronar no couto de abaixo. Eu quero dicirvos que, inda que eso sea así, Cambados mola e moito. Moitas gracias, moitos ricos, pasadeo ben. Señores, cuidado co que se fala. Unha grande inmensidade, o conquistador Torquemada. Son home bo e prudente, defensor da lei sagrada, e tampouco vendo condóns como de frente da farmacia. Ataco a diestro e siniestro, segundo aquí a mí me peta. Hoxe toca a Turís, home de pouca palabra. Manteille a facerse alcalde, que tirado non se aclaraba. Fixo monumento a merda, deixouno todo como estaba. Touriz, faino ben, mentre Ribadumia avanzaba. Fixe presidente Louzán e Casa Rosoviña diputada. Home de pouca fe, e os cheirumes avanzaba. Apareceu queixo país, nin que o bloque nos amasara. Touriz, ponte sacar senador, que en Ouviña xente fala. Monse Prado de celador pasou a ser delegada. Como cambiou o goberno, todo era de esperar. Por 4 pesos Bertín Osborne, por 400 Alejandro Sanz. Espera que sigue. Este tío impresentable, mirade ben o que dixo. Eles beben albariño e o povo daño tinto. Por todo isto, señores, e máis cousas que conozco, e aquí acordo que decidades que hai cortarlle o pescozo. O noso rei vai dar a palabra ao defensor. Home, e como é de menos, son de fora. E por Touriz, ides a justiciar hoxe a este home inocente. E eu vou a demostrar se tedes 2 dedos de frente. É querido en Castrelo, idolatrado en San Tomé, en Ouviña non digamos, en Corvillón tamén. En Feciñáns e Cambados a cousa non é tan clara, porque os da flor e os do non andan a facer cousas raras. Como este alcalde, señores, non houbo ni habrá outro millor, nin Tirado, nin Xoán, nin Negocito, nin Dios. Deixou a aldea pola vila, deixou a terra por plantar, e plantouse aquí en Cambados como alcalde popular. Como cidades así non lle cortamos a cabeza. Nas súas obras, amigos, que vos vou eu a decir, o paseo é unha xoia. Non me digades que non. Carril de bici pros nenos, e para nós, rúa colesterol. Están todos agradecidos, non é para menos, señor. O campo donde antes iades en panos menores xogar, pues a merced pero ben, agora ali non está. Porque fixeron outros mellores ali detrás no Pombal, certifico eu que leve. Hai que ir cara ao progreso, facer cousas
casas e casas máis e deixar paso a mijo, o Madino está a pasar. E que me ides a decir das playas que se fixeron, unha lá en San Tomé e outra aí tras o Reboredo, coño, que a xente non se vai bañar. Seguro que lle se tarde ou a mellor é moi cedo, pero as playas aí están, ou non? O demais, impórtame un bledo. E xunto as casas baratas, non se sabe moi ben quen fixeron donde aínda máis casas, e o meu defendido parecelle moi ben. E non pensedes, señores, que aquí hai cartos por medio, que os intereses que priman son os de axudar o pueblo. E para que vexades cambadeses, houbo home que lé non consentiu que fixeran o que ían a facer un grupiño de 8 ou 10 na Alameda de San Tomé. Terras, casas e valados se les querían tirar. Ide de aí, condenados, que vos imos a matar. Alguén berrou así,